atopámonos cun artista naventeo que está rompendo o panorama musical galego. Se vos dicimos que sabe bailar, cantar e tocar a pandeireta, sabedes de que estamos falando? Pois sí, estamos falando de Martín Mondragón, máis coñecido como Mondra, que hoxe veu ata aquí, ao noso instituto, para realizar unha entrevista. Moitas grazas por chegar aquí. Grazas a vos por convidarme. Para coñecerte un pouco máis, quen é Mondra? Onde poñemos a separación entre Martín e Mondra? Bueno, pois Mondra nace como un proxecto multidisciplinar, onde conviven, por suposto, a música, con outras disciplinas, non? Como o visual, o performativo, non? E un pouquiño todo iso é no que eu me veño formando ao longo dos anos. Efectivamente, nos últimos meses, pois, a xente acollounos moi ben, non? Xa somos unha chea de xente traballando en conxunto, non? Nun proxecto. Por tanto, para mí, Mondra xa é este ente, non? Esta cousa que nos xeramos, e Martín, pois, é o Martín de todos os días, non? Como comezas neste mundo e por que te decantas pola música tradicional? Ben, pois eu levo vencellado a música tradicional dende que son moi pequeno, nas agrupacións culturais do meu concello, en Teo. É aí onde me achego a música e ao baile tradicionais. E xa despois, cando, bueno, conforme un poquinho máis a miña identidade e vexo o interese e todo o que hai tras a música tradicional e a música do país, pois xa comezo a interesarme de outra maneira, a informarme de outra maneira, e incluso a facer algo de traballo de campo alrededor da música tradicional. E despois no artístico, pois, xa comezo a intentar integrala, non? Nalgúna proposta artística como é hoxe Mondra. Como reacciona a xente da tua contorna cando dis que queres comezar a facer música propia? Bueno, a xente da miña contorna, de algún xeito, xa me vía vir, non? É dicir, eu levo vencellado a música sempre, xa na escola, pois, tocaba nos festivais, non? É dicir, as miñas amigas xa sabían, non? Que era o que a min máis me gustaba, non? Despois, antes de Mondra, xa formo parte de algúns proxectos profesionais, non? Que me dan algo de bagaxe antes de comenzar no que é a música, non? Entón, bueno, é un camiño de fondo que levo moitos anos facendo e formándome para isto. Entón, bueno, que a xente da miña contorna que me coñece, pois, xa sabe un pouquiño de que peco xeo, non? Como xa mencionamos antes, eres unha persoa multidisciplinar. Disciplinar. Eso, perdón. Bueno, se tiveses que escoller entre tocar, bailar ou cantar, cal escollerías? Gústame moito todas. Supoño que cantar é a que máis me presta realmente. E se tiveras que escoller entre unha actuación ensaiada ou un serán, con cal te quedas? É unha boa pregunta esa, pero penso que coa foliada, porque ao final é festa e unha actuación ben ensaiada, pois é traballo, non? Entón, pois cunha foliada. Este ano publicaste o teu primeiro disco, como xurde este ver? Pois Ardén, efectivamente, é o meu primeiro traballo, xorde dun proceso longo de investigación a carón de Berto, que é o produtor musical, e dende as primeiras ideas, buscando sempre ese diálogo, non, da música tradicional, sempre suizos, con outros estilos, tendencias contemporáneas, pois nace un pouquiño este rebumbio, este conxunto ecléctico e moi diverso que é Ardén, onde conviven infinidade de sonoridades, non? É case imposible falar de algún estilo musical en concreto, pero sempre está a música tradicional, non? Sempre se establece ese diálogo coa música tradicional. Despois Ardén, como concepto en si mesmo, nace neste camiño de crear música, non? Como unha terra, un lugar de ficción que nos creamos para albergar nese lugar pois certas problemáticas sociais e políticas, non, que nos vivimos aquí, pero
pois facelo dun xeito figurado, non? Metafórico, sen falar de nós como galegas, senón falando da xente que vive en Ardén, non? Neste lugar, como ardentes, non? Entón, todas as miñas vivencias, todo o que eu escribo, todo o que a mí me preocupa, non? Hai moito discurso dentro do disco, encaixo neste lugar, en un lugar que é hostil, non? Para mí en moitos sentidos, pero que dentro dese lugar hai un microespazo que se chama a Folía das Ardentes, onde todas as ardentes poden ser libres, non? Entón, bueno, aí tamén se encaixa un pouquiño a nosa proposta de directo que precisamente se chama a Folía das Ardentes. Esperabas a gran acollida que ten esta música? Bueno, non, claro, no camiño a xente xa nos foi acollendo, non? Foi un proceso de ir quitando música, non? E xa de sentir o feedback da xente pouco a pouco, foi algo bastante orgánico, pero claro, ti cando traballas posto da ilusión nun proxecto, por suposto queres que a xente o acolla, non? Nós sentimos moi afortunadas porque sí foi así, non? A xente acolleunos, a xente ven aos concertos e a xente logrou, non? Introducirse nesta terra que nos lle propuñamos que era Ardén. As túas letras conectan directamente coas persoas, escríbelas ti e si é así como surxen as ideas. Sí, toda a música, non? Eu son partícipe en todos os procesos do proxecto. As letras, algunhas son de composición, algunhas son tradicionais, non? Cantigas seleccionadas, e moitas delas adaptadas, non? Adaptadas, modificadas, para contar, non? Dende o que está nos cancioneiros populares e tradicionais, adaptadas para contar o que eu quero contar, non? As miñas vivencias, o que a mí me preocupa. Moitas veces a sorpresa é que o que a mí me preocupa xa está neses cancioneiros de hai unha chea de anos, e moitas veces, pois, apetéceme contalo de outra maneira, non? Entón sempre vai dende aí, dende a cantiga tradicional adaptada, a melodía tradicional adaptada, e convivindo tamén con outras melodías, non? De composición, contemporáneas, que conviven moi ben con esas estruturas tradicionais. Pois, por outra banda, o que é a parte máis estética é algo moi característico e no que pois, traballas bastante. Como organizas o que se traballa? Bueno, pois, en xeral, cada traballo é diferente, non? Pero en xeral é un traballo conxunto xa dende o inicio, non? Cando hai algo do que queremos falar, un discurso, xa nace na música unha sonoridade para iso, e no visual, no gráfico, xa nace, pois, traballando cunha chea de compañeiras, unha idea visual, non? De como iso se representa tamén a través de outros mecanismos como o audiovisual, a escena, a posta en escena, a coreografía, non? Entón, moitas veces nace xa unha idea conxunta para que teña un sentido, non? E que non todo sexa acompañar a música, que tamén, senón que cada parte teña o seu sentido en sí mesmo. Como xa mencionamos antes, os teus espectáculos son iso, puro espectáculo. Entón, hai algún que ti recordes con agora en especial? Moitos, claro. Este ano foi un ano de moitas sorpresas, non? Pola acollida, hai unha chea de festivais moi grandes nos que tivemos oportunidade de tocar, claro, ao ser a primeira vez, pois, é algo que vas levar sempre dentro, os Revenidas, por exemplo, aquí na Arousa, ou as salas onde presentamos o disco, non? A Sala Capitol, a Sala Rebullón, en Mos, coas entradas esgotadas, non? E sentindo, pois, iso moito agarimo por parte da xente, e iso, pois, non se esquece, non? Un dos teus últimos temas, Ruan, no que cantas con Aida Tarrío, pois foi nomeado a mellor videoclip nos Mestre Matías. Bueno, é candidato, é dicir que... Como se sinte iso? Bueno, nós ao audiovisual damos moita importancia, entón que poida aspirar a ser recoñecido como Mestre Mateo, pois é para nós o audiovisual no proxecto é algo moi importante,
entón que poida aspirar a ser recoñecido como mestre Mateo, non? Pola Academia é unha honra absoluta, non? Neste momento é candidato, como digo, é dicir, nestes días saberemos se está oficialmente nomeado aínda ou non, pero bueno, que xa o feito de ser candidatas, pois xa é unha maravilla, non? Esperemos que acabe nominado tamén. Eu tamén o espero. Moi probablemente. Bueno, xa que mencionamos a Aida Tardillo, ti crees que o fenómeno das tanxugueiras foi clave para impulsar a música en galego? Por suposto, claro. É dicir, hai unha chea de artistas que fan música en galego dende hai unha chea de anos, que fixeron un camiño moi importante, non? E que non pensemos que o camiño se empezou onte, non? Coas tanxugueiras, senón que hai décadas que hai moita xente que era considerada incluso rara por cantar en galego, non? Sempre dende a periferia, dende as marxes. Entón, claro, as tanxugueiras chegan xa cun camiño, non? A esta música máis contemporánea, non? Entón, por suposto, as tanxugueiras deron un paso, puxeron a música en galego en lugares que non están, non? E iso é algo necesario, sobre todo para que as galegas e galegos entendamos a música en galego como a nosa música, non? A música que debe ser máis importante para nós e que a tomemos por bandeira con moito orgullo, sen sentir que as bandas internacionais ou madrileñas molan máis, non? Que as galegas. Pensas entón que o baile e a música galega teñen o recoñecemento que se merecen actualmente? Bueno, teñen un recoñecemento diferente. Hai moita xente, como digo, que leva traballando moito tempo a prol de poñer en valor, non? A cultura galega e a cultura tradicional, pero claro, agora a xente quere aprender porque poñemos o baile e a música tradicionais noutros lugares, non? E a xente nova xa non sente o mellor que a música e o baile tradicionais son cousa de antes ou son unha cousa arcaica, non? Ou que pon bueno, pois que dá unha imaxe non actual, non? E ao final o traballo que facemos e que leva moita xente facendo moitos anos é só para poñer no día de hoxe unha música que nos pertence a nós tamén, non é? Que podemos facer uso dela e que podemos bailala porque é nosa e porque ten sentido que nos o fagamos á nosa maneira no 2023, non? Porque non vivimos como vive a xente de antes, vivimos de outra maneira, non? O mundo cambiou moito. E se esa música nos pertence, o que ten sentido é que nós collamos esa música, collamos ese baile e fagamos noso, non? Sempre dende o respeto, de coñecer de onde ven, non? Entón, bueno, esa é un pouco a perspectiva. É moi guai que a xente nova veña a aprender a bailar e cantar porque lle presta moito ir a unha foliada ou que nas súas festas poida haber este baile, non? Ou esta música. Noutras entrevistas afirmáronos que a música galega atopabas no seu mellor momento. Estás de acordo con iso? Bueno, a ver, penso que sí. Non porque vos saiba, eu acabo de chegar, ao final son moi novo, pero sí que, bueno, ven moita xente, non? Moitas artistas que levan unha chea de anos e que se emocionan, non? Co que pasa, cun Colisón da Coruña cheo coas tanxugueiras ou con salas que a esta xente lle costou moitísimo tempo e traballo poder encher, non? Entón, claro, é unha celebración o momento no que estamos e penso que aínda queda moito por diante. Penso que a música en galego aínda ten moitos lugares aos que chegar e a industria musical galega moito camiño por andar para posicionarse de outra maneira, non? Crees que se deberían crear algún tipo de plataforma para como darlle máis importancia a esta música? Bueno, sabedes o que pasa? Aquí o que está pasando coa música é que a xente a que a consume, a que está se xerando como unha especie de masa galega, é a xente da pé, non? Non hai ningún tipo de
promoción por parte das institucións, non hai as suficientes axudas a que artistas emerxentes, como é o meu caso, pois poidamos ter recursos, non, para botar adiante un proxecto, se non é pois con moitísimo traballo e buscar o financiamento de debaixo das pedras, non? Entón ese é o problema, que aquí o problema é tamén algo maravilloso, non? Que é a xente, non? A que pon en valor, a que está poñendo en valor a música en galego, e o que nos falta, por suposto, é un apoio institucional maior, non? Que sexamos o que as nosas institucións levan por bandeira, non? E que, por tanto, o Son do Camiño non reciba millóns de euros da Xunta de Galiza en vez de apoiar a industria galega e o que se fai aquí de outro xeito. Pois desde o 2021 participas nun espectáculo de mente de Fran Segueira, compañía de danza. Efectivamente. Ti que sintes cando che propoñen este proxecto? Bueno, isto foi unha audición dura, non, de eu querer estar aí, non, dende que vim o primeiro espectáculo de Fran, que se chama Entre Soños, e foi a partir de ver este espectáculo no 2019 onde eu, apaixonado polo baile tradicional, pois dixen, igual pode chegar a estar aí, non? Entón, bueno, pois foi unha audición dura durante a pandemia, un proceso longo, ata que no 2021 efectivamente entro na compañía e comezamos coa produción de Demente. Pero bueno, que é dicir, foi un camiño longo e de moito traballo para poder entrar aí. Bueno, vas formar parte tamén do novo, do Ceibe, non? Efectivamente, sí, agora estamos traballando. E podes orientar algo? Bueno, sí, estreamos o día 2 de marzo en Cangas, levamos traballando xa un tempiño, queda agora a fase final do traballo. É un espectáculo cunha posta en escena moi coidada, non? Cunha parte visual moi interesante, non? É onde se reflexiona arredor de xénero e outras opresións sociais, non? E iso vai estar escenificado da man de Sergio Suárez e de Fran. E bueno, convídovos a que veñades todas a velo, que imos estar de xira este semestre. Penso que por Rianxo non nos achegamos, pero seguro que a Ceibe, que de mente veo a Rianxo. Estaremos, pois mira, preto de aquí en Vila García, en Compostela, na Coruña, en Ames. Hai así varias datas de presentación do espectáculo. Tomamos nota, ali estaremos. Pois xa que estamos falando de colaboracións, a día de hoxe contas con varias colaboracións con xente de renome, como pode ser Fillas da Casandra, Aida, Brasica, Rapa ou Berto. Como surxen estas colaboracións? Bueno, como vos dixo, en Converto coñecémonos un ano antes de sacar o disco, non? Foi un proceso de coñecemento e investigación conxunta, facer un camiño conxunto, non? Para facer Ardén, que eu sinto que é un traballo 50-50, non? Entre el máis eu. No caso de Aida, dende Demente, pois comparto unha amizade moi grande con ela e quería, non? Que formase parte do disco. No caso de Fillas foi moi interesante porque aínda non o petaran, non? Cando nos juntamos estaban aí xa no proceso, pero claro, compartíamos, facíamos música aínda sen sacala, non? Coa mesma persoa, con Berto, que tamén lles produce. E bueno, foi como eu xa estaba facendo puñeta o tema, elas encantoulles, metéronse, non? E claro, despois, pois, xuntarnos aí talento emerxente foi interesante, non? Porque nos axudou mutuamente a medrar, non? E ao final, pois, din que acabou sendo unha das cancións do ano pasado, non? E despois Brasica Rapa, pois, unha das integrantes da banda, Xulia, é integrante de Brasica Rapa, queríamos algúns metais nese tema en Carmela, non? Entón, bueno, unha banda, unha brass band de mulleres fantásticas e estaba guai
incluílas no disco tamén. Tes algún referente na música? Claro, teño moitos. A ver, eu xa me leí, por exemplo, escoitando música en galego, non? Tendo referentes bueno, especialmente mulleres que cantaban en galego e que a min de rapaz xa me facían ver que era posible que eu cantara en galego, non? Iso é o que valoro moito. Sempre escoitei moito a SES, a Guadi Galego, non? Que admiro moitísimo. Mercedes Peón tamén sempre estivo aí, non? Como unha referente da vanguarda absoluta. Ela leva facendo electrónica con música tradicional máis de 20 anos, non? Pero, bueno, tamén son un rapaz de agora e na adolescencia, pois, escoitaba moita música americana, non? Influíume moito nos últimos anos Rosalía e a súa música tamén, non? E ao final, pois, estas tendencias contemporáneas están moi visibles na miña música. Sabemos que o mundo da música é complexo. Entón, ti podes permitirte vivir única e exclusivamente da música? Aínda non. Ao final é un traballo de fondo constante, non? Porque pode ir ben 2 anos, pero de súpeto non temos unha industria o suficientemente sólida, non? Como para que iso sexa fácil e un continuo, non? Pois claro, agora foinos ben, temos unha chea de concertos e ao final, pois, vivir da música é vivir de tocar, non vivir dos vídeos e vivir das redes, non? Entón, bueno, agora vainos ben, sí que podo dicir que este ano podo vivir da música, pero bueno, son moi consciente de que é un traballo de fondo, é un traballo constante para poder manter iso, non? Para manter vivir da música e que viva da música, pois tamén a xente que forma parte do proxecto. Cales son as túas metas? Onde ves a Mondra dentro de 10 anos? A ver, é unha pregunta difícil. O gallá vivindo da música, que non se sabe, non? Se vai ser posible. O gallá levando a música en galego polo mundo, non? A lugares onde aínda non chegara, como poden facer unha chea de artistas do panorama agora. Sempre digo que a música en galego ten todas as posibilidades do mundo, así que confío moito, non? En que poidamos sair fora, en que poidamos estar á altura de outras moitas nacións que levan as súas músicas polo mundo e nós tamén vexo que podemos facer. Leí por alguma parte que sempre se che compara con Rodrigo Cuevas. E digo, bueno, unhas comparacións un pouco odiosas. Que crees que tedes en común? Bueno, eu teño moi boa relación con Rodrigo. Non sei, entendo que temos unha relación parecida, non? Coa música tradicional e tamén facemos que dialogue, non? Con outras cousas que son bueno, que distan, non? Dos estándares un pouquiño das músicas de raíz e sobre todo bueno, pois que hai unha componente estética, non? Nos dous proxectos é unha componente de defensa e de poñer en valor o colectivo, non? O colectivo queer. Entón, penso que estas dúas cuestións son as que máis nos ve a xente parecido, non? Aínda así, bueno, ao final eu son algo moi galego e ele é algo moi asturiano, non? Entón, penso que os nosos proxectos teñen as súas distancias, pero, bueno, para min é unha honra porque dende que o coñezo é unha absoluta referencia en todos os sentidos. Pois, antes de rematar, comentarche que temos unha sección que rula música, onde cada persoa convidada pois nos recomenda así algunha música, algúns en galego. Poderías nos recomendar algo? Pois mirade, xa que estiven falando antes de Guadi Galego, vou recomendar un dos seus últimos traballos, Roi Ben, que me parece unha delicia absoluta, non? Guadi é unha muller que leva 30 anos na música
e hai algo que forma parte dela que sempre conecta coa xente, non? E aínda así ten a capacidade de traballar e facer música sen prexuizos, non? E ao final fixe un traballo certamente experimental como é Roy Ben, e demostra moito, non? Da súa parte, demostra que ten moito que dar e dende onde fai a súa música. Entón, bueno, esa é a miña recomendación. Bueno, pois até aquí a entrevista, darche as grazas sobre todo por achegarte ata aquí para coñecernos en persoa, e foi un auténtico placer poder coñecer un pouquinho máis sobre a música en galego e sobre ti. Deseñamos toda a sorte na que non vamos precisar. Moitísimas gracias por convidarme. Pelea